Hola, sí, hola. ¿Cómo es posible que... No, esto no tiene que ver con esto. Sí, joder. Son criminales estos. Ahora sí. Hola. Que susto, sempre pasa co audio, sempre pasa que hasta o minuto que empezas nunca sabes se está ben. Boa tarde a todas e todos, unha vez máis. Antes de empezar esta charla eu quería facer un recordatorio co que está pasando aí en Venezuela, máis que nada porque... Perdón. Más que nada porque entendo que isto afectanos a todos, en maior ou menor medida. Desde logo, o sistema mundial parece que está cambiando e agora xa parece que non importa ben pouco os dereitos de uns e de outros. Independientemente de que un Maduro lle caixa mellor ou peor, a realidade é que o que non se pode facer é bombardear un país porque che dé a gana, ni máis ni menos. Dito isto, empezamos unha charla máis das informativas ou, se queredes, das de concienciación para conseguir un BIC non só para o Gran Hotel, sino o Gran Hotel e todo o que o rodea. Desta vez, nesta ocasión, temos un elenco de luxo. Vai empezar Xaquín Cambados, que é filólogo, experto en toponimia, e vai nos a explicar un pouquiño de como a toponimia se foi formando, como a xente do Grove foi facendo a toponimia da Toxa, dijámoslo así, que fomos os que estábamos ali. A continuación, Antón Mascato, que nos vai a facer un relatorio de historia de relacións entre o que foi a Illa da Toxa e o Concello do Grove. Algúnas veces en línea ascendente, outras en líneas descendentes. Mellor que nadie falará a él. E logo Heitor Picallo, que eu puxemos aquí como investigador de aguas termais, pero bueno, é moito máis que investigador, historiador, sobre todo é loitador porque as augas termais volvan a ser recuperadas polo que é a xente do común, non? Todos nós. Creo que vai ser moi interesante, a de onte estuvo moi ben, as outras estuveron fenomenales, temos o local cheo unha vez máis, por lo tanto, comenzamos. Xaquín. Boas tardes. Vou usar o micrófono. Eso. Aí está. Como vai isto? Pincha. Aí está. Sí. Ahora. Hola. Boas tardes. Benvidos todos. En primeiro lugar, quérome sumar as palabras de Anselmo Noia, sobre todo aquelas referidas a Venezuela. Eu que teño familia en Venezuela, pois non deixo de quedar asombrado por que este mundo quede gobernado na máis de tres ou catro brutos que o único que fan é repartir o mundo como se fose un toleiro, vale? Tamén me sumo á iniciativa do BNG na que busca a declaración do Gran Hotel de Toxa como ben de interés cultural. E veño aquí pois para poñerme o gran de area. Fun chamado para falar sobre a toponimia da Illa da Toxa ou Illa de Louxo. Vou falar simplemente de 2 topónimos. O que pasa é que vou ter que facer un preámbulo bastante grande e vou intentar o máis divulgativo posible para que se me poida entender, vale? Entón, vamos a empezar. A toponimia, quen estudia a toponimia? A toponimia, en realidade, é unha parte da lingüística. Lingüística estudan os filólogos, e na lingüística, pois, que estudia a gramática. Que partes ten a gramática? Pois, por exemplo, a sintaxe. A sintaxe estuda como se combinan as palabras, que relación hai entre elas, entre as unidades superiores. A morfoloxía, que estudia as partes dunha palabra. A fonética e fonoloxía, os sons dun idioma. E despois temos a lexicoloxía, que estuda as palabras e o seu significado. Dentro da lexicoloxía son importantes as seguintes ramas. En primeiro lugar, a onomástica, que estuda os nomes propios. Na onomástica temos a toponomástica, que é o estudo dos nomes de lugar. A hidronimia, que é o estudo dos nomes das correntes de auga, ríos, lagos, fontes.
A antroponimia, que estuda os nomes de persoa, nomes, apelidos, alcumes ou chatas. A naonimia, os nomes dos barcos. Incluso a apotegonimia, que estuda os nomes dos establecementos comerciais. Isto antes era Joyería Cardi, Galería Besada, Cafetería Marquesina, iso estudiaría a apotegonimia. En primeiro lugar, hai que facer un inciso e dicir que non é mesmo toponimia que toponomástica, vale? A toponimia sería o repertorio de nomes dun lugar, vale? Na toponimia de Grove, pois, teríamos, pois, lugares como Balea, Reboredo, Boivas, os Conchases, os Quechopás, vale? E a toponomástica é o estudo científico dos nomes de lugar, vale? En primeiro lugar, a toponomástica o que intenta é clasificar os topónimos, vale, segundo a súa motivación. Se son orotopónimos, pois aluden á realidade da paisaxe. Se hai elevacións, depresións do terreo. Os hidrotopónimos, se hai correntes de auga. Nos zootopónimos, se hai referencia a algún animal que podía vivir ali, por exemplo, a raposeira. Os fitotopónimos, que tipo de vegetación. E os antropotopónimos, pois, os posesores. Por exemplo, aquí teríamos a de Benito, Cambadés e outros máis. Vale? Na toponomástica hai que prestar atención á etimoloxía, que é a palabra que noutros tempos designaba ese lugar e que evolucionou ao nome actual. E para iso hai que ter en conta os cambios fonéticos e os cambios de significado. Vale? Os cambios fonéticos do paso do latín ao galego son coñecidos, bastantes. Por exemplo, o que en latín había un P, un T ou un K, pois sonoriza en B de G. Por exemplo, de populum en latín temos povo, de totum temos todo, vale? Son importantes tamén o paso do L intervocálico a N. Por iso en galego temos lúa, do latín luna, e temos voar, de volare, vale? Tamén a toponomástica fai moito caso á documentación antiga, da Idade Media, e documentación moderna, vale? É importante na toponomástica que o máis importante é a prudencia e nunca a fantasía, vale? É mellor dicir, non sabemos a orixe deste nome, deste lugar, que aventurar unha hipótese fantasiosa que o único que pode facer é confundir a xente. A toponimia depende moito da historia da lingua galega. Por que? Porque houve linguas que precederon a lingua galega, en primeiro lugar o latín e outras linguas, vale? Temos que ter en conta que os nomes de lugar, aínda que para nós non sexan transparentes, cando recibiron o seu nome, tiñan un significado totalmente transparente para as persoas que o puxeron, vale? O significado facía referencia a orografía, plantas que ali se daban, se había correntes de auga, que se podía cultivar, o aproveitamento. E no paso do tempo fixo que esas palabras pois cambiasen fonéticamente, cambiasen o seu significado ou poderan perder o seu significado, vale? E por iso temos topónimos que son transparentes, sabemos o que significan, e topónimos que son opacos. Vou facer unha enquisa. Vou facer unha pregunta e tedes que responder levantando a man pero sin responder. Que levante a man, temos todos, que levante a man quen sabe o que significa o topónimo Reboredo. Moitos. Non moitos, E agora, que levante a man, por exemplo, quen sabe o que significa o topónimo A Carballeira. Vale. É bastante claro que todo o mundo sabe o que significa a Carballeira. Casi ninguén sabe o que significa Reboredo, pero son dos topónimos que teñen o mesmo significado. Tanto Carballeira como Reboredo significan un lugar onde hai un bosque de carballos. Reboredo é un topónimo máis antigo que a Carballeira, a pesar de que Carballo é unha palabra máis antiga que o nome que lle deron os romanos a esa árbore, vale? Outro índice que temos é que hai topónimos con artigo ou sen artigo. A veces pode ser índice
de que o topónimo pode perder o seu significado. Por exemplo, temos Reboredo non ten artigo porque non se sabe o que significa. A maior parte da xente non sabe. En cambio, a Carballera si o mantén. Aínda que iso non sempre pasa, pois hai topónimos como Campos na parroquia de San Martiño e os Campos que significando o mesmo e sendo totalmente transparentes, un ten o artigo, outro non. Vale. Galicia é un territorio especialmente prolífico en canto ao número de topónimos. E iso ven dado por diferentes circunstancias. En primeiro lugar, a continuidade desde tempos antigos dos asentamentos humanos, a dispersión da poboación, e iso ven dado, sobre todo, pola presenza de auga. En calquera parte de Galicia temos disponibilidade de auga a pouca distancia, como moito a 1 kilómetro, tal vez. Entón, iso favoreceu o asentamento da poboación. Unha orografía irregular, é dicir, con moitas montañas, vales, diferentes recunchos, que podemos contrastar, por exemplo, coa paisaxe de Castela, que é totalmente chaira en moitos lugares, e cun nome podemos designar varios kilómetros cuadrados. En cambio, aquí en Galicia, pois, nun kilómetro cuadrado podemos ter, ao mellor, 40 topónimos. Vale? A fragmentación da propiedade tamén favoreceu que o número de topónimos fose grande e tamén que o número de núcleos de poboación en Galicia fose grande. Temos, no 7% do territorio do Estado, temos o 33% dos núcleos de poboación. A historia da lingua depende dos diferentes estratos lingüísticos polos que pasou o noso territorio. Temos aquí esta foto que pode ilustrar un pouco. O estrato máis importante sería o estrato latino, non? O latín é a nosa lingua nai, vale? Entón, o noso vocabulario, os topónimos, representarían aproximadamente o 70-80%, vale? Por exemplo, o topónimo Corgo, pois, pertence ao estrato latino. Por riba, é dicir, despois, na imaxe, pois, máis para riba, pois teríamos, por exemplo, o superestrato xermánico, que foi importante en canto a onomástica persoal, con nomes como Fernando, Elvira, etc., e topónimos como Aldariz, Guitiriz, Allariz, ou nomes como Mañuce, Randulce, etc. Vale? O superestrato árabe tamén estaría por aquí, deixounos, sobre todo, léxico, guerra, agricultura, vale? En canto ao substrato celta, máis para baixo, anterior no tempo, teríamos topónimos acabados co sufixo obre ou ove, por exemplo, Ogrove, Lestrove, Castrove, Barallobre, topónimos Carraizbar, que significa altura, o desnivel, por exemplo, o Barreiro, a pesar de que parece que o Barreiro significa o lugar onde abunda o barro, pode significar, e debe significar, sobre todo, un desnivel. Se vamos entre Campos e Estoño, ese desnivel chamase o Barreiriño. Tamén algúns lugares que teñen a raíz cam ou camb, por exemplo, Cambados, Cangas, e incluso nas illas británicas, que foron habitadas polos celtas antes que os xermánicos, teñen Cambridge, non? Que sería a ponte do meandro, vale? Entón, cam significa curvo. E estamos chegando xa a onde queríamos chegar, o substrato prerromano paleoeuropeo. Seguramente pouca xente sabe o que é isto do paleoeuropeo. O paleoeuropeo é a primeira etapa de expansión indoeuropea. Os indoeuropeos foron un pobo que viviron aquí á beira do Mar Negro e despois expandéronse cara ao oeste, por Europa, e chegaron ao leste, chegaron á zona da India e de Persia, vale? Deron lugar ás linguas románicas, as linguas xermánicas, as linguas bálticas, as eslavas, as linguas iránicas e as persas, o grego, o albanés, o armenio, etc. Vale? O paleoeuropeo foi a primeira vagada, a primeira oleada de linguas indoeuropeas e non se corresponde con ningunha das familias actuais, vale? O paleoeuropeo nin era celte, nin era xermánico, nin era itálico, nin nada disso, vale? E esta camada paleoeuropea foi a que deu o nome a maioría dos ríos de Europa, vale? E temos moitos exemplos. Vale? Por exemplo, en Galicia temos o Arnoia, en Italia teñen o río Arno.
En Galicia temos Tambre, que antigamente era Támara, e por Londres pasa o Támesis. Temos en portugués o Támara, o Támaro en Italia, despois outros derivados como Valtamarón, Tamarín, etc. Temos en Galicia Río Bea, dun antigo Belegia, e temos o Volga na Europa Oriental. Vale? Aquí falta... Espera. Aquí di un salto. Perdón, equivoqueime aquí. Aquí. Dentro dos estudos da hidronimia paleoeuropea destaca Edelmiro Bascuas, que tivo 3 monografías no ano 2002, no 2014 e no 2006, vale? A do 2002, estudios de hidronimia paleoeuropea gallega, estudia varias raíces que están presentes nos ríos de Galicia e no resto de Europa, vale? Por exemplo, a raícer, que significa moverse, temos Arousa, Arnoia, Irago, Irimia, e fora de Galicia temos o río Ar en Huesca, Ar Alemanha, outras raíces como Ap, que significa agua ao río, pois temos Abedes, Asma, Úbeda, vale? Raizam, por exemplo, temos Ames, Amio, Amoa, vale? Temos o río Om en Alemanha, vale? 2014, xa en galego, novos estudos de hidronimia paleoeuropea galega, pois estudia outras raíces como Ver, Au, por exemplo, ríos Avia, Avión, Aviño, Abaña, Ave en Portugal. E despois, mellor dito antes, no 2006, estudou varias raíces, entre eles a raíz Ta, que nos interesa para a toxa, que ten un significado de derreterse, fluir ou lodo, vale? Está presente en ríos como Tambre, Tamaguelos, Tamicelas, Tamarela, Támoga, xa lo dimos antes a estes topónimos, Támesis, Tamajón en Guadalajara, Tamames en Salamanca e moitos outros. Vale. Desta raíz temos a forma Tug, vale? As raíces podían coller diferentes vocalizacións, como, por exemplo, se pensamos no verbo querer, teño quero, teño queira, teño quixen, son diferentes vocalizacións, e nas raíces, pois, temos a forma Tug, que deu lugar a Tugia, vale? De Tugia é onde tivo que vir a evolución a toxa, vale? A toxa como a illa, a nosa toxa non está documentada no Codolga, que é unha aplicación que é un corpus de documentos en latín da Galaequia, pero si aparece o toxa da comarca do Deza, vale? Temos aquí varias citas do ano 969, 1063, por exemplo, non sei se verá territorio, isto non se ve o rato. Eu pensaba que se vía o cursor. Aquí. Non dicía que se o cursor se pode seleccionar o texto. Non pode. Vale. Aquí, por exemplo, Ips, a primeira cita. Territorio Dece, discurrente río Toxa. É dicir, no territorio da Deza onde corre o río Toxa. Vale. Ou a segunda cita, Ipsa hereditate iusta ripatogia, é dicir, esa herdade xunta ao río Toxa, vale? Entón, Togia, todas estas togias fan referencia a ríos. Son nomes de ríos que teñen a mesma raíz que a nosa Toxa. Outros ríos con esta raíz son o río Tixoa, o río Tuiño, o río Toanzos, etc. Importante, aí nese parágrafo que temos, que o correspondente castelán a nosa toxa non sería Toja, sino sería Tolla, vale? Temos o río Tolla afluente do Guadiana, e incluso o historiador Plinio, o xeógrafo Plinio, na súa obra en latín Naturalis Historia, recolle que o río Guadalquivir nace na Serra de Cazorla, vale? Onde tamén nace o Tolla. E ten esta cita, por exemplo, Betis in Tarraconensis provincia, etc., Setuviensis exorien salto, é dicir,
que nace no monte tubiense, vale? Aquí neste caso o monte ten a mesma, o nome do monte ten a mesma raíz que o do río. É interesante que Isidoro Millán no ano 1984 no seu artigo Los nombres del río Limia e el de Atocha con os hidrónimos parentados relaciona a Atocha, o nome da illa de Atocha, coa deusa prerromana Toga, e di que se acharon 3 aras ou altares, é dicir, 3 pedras gravadas onde se fai referencia a unha deusa ibérica, vale? A máis importante sería para nós a que hai en Salamanca, na localidade de Martiago, e que foi achada na lameira de Aguas de la Marrana, vale? Porque supostamente ali se curou unha porca enferma, vale? Ademais, no Dicionario Xeográfico de Madoz di que hai unha fonte de auga mineral útil para certas enfermidades, o cal podemos ver certos paralelismos coa realidade da nosa Atocha, vale? Conclusións sobre o topónimo da Atocha: é un topónimo antigo milenario, vale? É anterior aos romanos, anterior aos celtas e paleoeuropeo, vale? É un hidrónimo relacionado con mananciais con propiedades curativas, vale? Estas propiedades tiveron que ser coñecidas durante séculos, vale? O propio nome da Atocha é a proba dese coñecemento, vale? Despois, acabando xa, estou pasando o tempo, creo. 10 minutos, vale. Louxo é a única forma documentada ata a época moi recente, vale? Na Idade Media documentase no Codolga, pois, por exemplo, in Salinense, in Ínsula que dicent Louxo, 30 salinas, é dicir, no Salnés, na illa que chaman Louxo, 30 salinas, vale? É un documento do Mosteiro de Celanova do ano 938. O segunda cita en Sante Laurentio, en Noalia, en Santa Marta, en Ogrove, en Loixo, en Ilas Silvas, etc. É dicir, en San Lourenzo, en Noalla, Santa Marta, no Grove, en Louxo, e nas Silvas, supoño que será o que temos ao sureste, Silva Redondo, todo iso, por onde as salinas están abertas. Este é un documento do 956 do Mosteiro de Lalín. Despois, por último, teño esta cita do ano 1165 de Compostela, vale? En terra, bueno, xa te dicir, na terra de Santa María da Lanzada xace certamente o lugar nunha ínsula chamada Louxo, na desembocadura do Umia, xunto ao Grove, entre Vilariño, que ten que ser o Vilar, máis ou menos onde está antes da gasolinera, e Castrelo. Coa ermita que é chamada San Sebastián de Louxo, 1165, vale? Etimoloxía de Louxo de a raíz paleoeuropea leu, ou como se pronuncie, e que temos presente no verbo latino lauo, que significaba lavar, vale? Como antes vimos coa raíz teu, tu, podía manifestar diferentes vocalismos, que serían lau, lu con un longo ou lu con unha breve, e louxo viría da primeira destas formas, lau, vale? Teríamos lau e despois teríamos un sufixo so e un sufixo io, e esta forma, vale, documentada xa na Idade Media con xe, vale, para nos pensar que este é o étimo máis axitado. No 1752, no catastro de Ensanada, aparece a referencia á illa, pero chamada Louxo, non había Atocha daquela. Leo o que pon aí, a pantalla pequena. Además de los montes referidos, hay una isleta nombrada Louxo, situada al levante de la villa y península que forma esta feligresía y la de San Vicente de los Groves, a distancia de 50 pasos, 1752. Para concluir, para deixar paso aos meus compañeiros e non pisarlle máis o tempo, que quero dicir que os topónimos Atocha e Louxa son antigos, milenarios, pertencen ao estrato paleoeuropeo. O nome original da illa foi Louxo, ata hai moi pouco tempo,
Atoxa era o nome da zona sueste onde estaban os mananciais, e por metonimia, é dicir, por coller a parte en lugar do todo, Atoxa, é dicir, os mananciais, acabaron denominando ao todo que era Louxo, a illa. Debemos preservar os dous nomes tradicionais, Louxo e Atoxa, e desbotar os inventados, la toja. Gracias. Atacar un país soberano é, en tempos de paz, é unha agresión. Deter ao presidente dun país soberano sin ningún tipo de mandamento xudicial é un secuestro. Bombardear xente do común é un delito de lesa humanidade. E quen fai isto é un criminal, un asesino, sobre o que urxe que a ONU, polo menos, inicie un expediente para poder detelo, xulgalo e, posiblemente, condenalo polos crimes que leva cometido. E, dito eso, grazas por estar aquí, grazas por interesarvos por estas cousas. Para min é un placer, e agradezo ao BNG que me convidara xunto con dúas persoas as que coñezo desde hai tempo, que son amigos. Por un lado, Xaquín, que no Grove non temos unha persoa que coñeza tanto de toponimia e de onomástica como el. E, por outro lado, Heitor Picallo, de Cuntis, ten chata como a nós, carrapucho. E Heitor é, ademais de enxeñeiro naval, de un dos grandes dibuixantes que temos neste país, especialista en Idade Media, en mosteiros, castelos. Ademais de todo eso, é un armadanzas, anda sempre metido en líos, e ás veces arrastranos a outros as comparsas que el monta por aí. Por tanto, un placer estar aquí con eles. Grazas ao BNG, grazas a vos por vir. O que me pideu o BNG para este acto é que explicase un pouco a relación, antes Anselmo decía positiva e negativa, que tivo a Vila do Grove, concretamente a parroquia de San Martiño, coa illa de Louxo. Eu négome a seguir chamándolle Atoxa, porque acaba de dicir aquí moi ben que ata o século XIX incluído sempre aparece citada como illa de Louxo, e Atoxa era unha parte pequena de esa illa. E o que se produce aí é o que eu chamo un lingüicidio, é dicir, un asesinato lingüístico. Por intereses puramente promocionais, publicitarios, a Sociedade Anónima da Atoxa, da que despois falarei, procede a eliminar topónimos que non lle gustan. Non lle gusta Louxo, porque lle sona moi galego, non lle gusta Porca Morta, porque eso para eles é terrible, e entón o que fan é eliminalos. Como outros urbanizadores aquí no Grove intentaron eliminar topónimos en San Vicente, como a Barrosa ou a Mourisca, e sustituílo por outras cousas, non? El Náutico e cousas así. Ou o mismo San Vicente do Mar, que nunca existeu. Nunca houbo tal San Vicente do Mar. Aquí había San Vicente e punto. Veñen urbanizadores que pola brava montan grandes edificios e atrévense a cambiarlle os nomes dos lugares, non? Cando, como acaba de dicir Xaquín, os nomes dos lugares é a pegada que deixaron os habitantes do noso territorio ao longo dos séculos. Empezo xa. Para min non hai unha relación positiva entre San Martiño, entre a parroquia de San Martiño e a illa de Louxo. É un permanente conflito. É a historia dunha guerra aberta, pero permanente. En 10 minutos, que son o tempo que me deron, non hai posibilidade de contar todo, nin sequera a mitade, nin a 14ª parte. Pero, polo menos, fagamos unhas catas así o máis concretas posibles para que entendades que isto ven de moi lonxe. Aquelas e aqueles de vos que xa tedes canas, lembraredes a imaxe de centos de mulleres, sempre as mulleres, tirando dun remolque cargado de paus, de paulo, de piñas, de balumada para estercar as terras, de aproveitamentos de mellor de ameixas ou de birbirichos. Eso lembrádelo moitas e moitos dos que estades aquí. Esa era a nosa, por lo menos da miña infancia, era a paisaxe habitual. Mulleres que atravesaban a Ponte da Toxa, que viñan da Toxa, concretamente de Louxo, para aproveitar o que se chamaban os esquilmes. E fixérono así
polo menos ata ben entrada a década de 1960. E por que podían facelo se era unha illa privada? Hai que empezar a cuestionarse os porqués. Sabemos os qués, sabemos o que pasou. O que non sabemos moitas veces é por que pasou. E iso é o que temos que cuestionarnos. Por que pasou que centos de mulleres ao longo de toda a historia, e non falo só dos anos de 1900 en diante, sino moito atrás, aproveitaban o que era o combustible principal para as casas. Paus, paulo, piñas, e todo eso era moi importante nas economías domésticas, porque non había outro combustible. Era o que se queimaba, era o que se usaba para estercar as terras, a balumada, era o que se usaba para as cortes dos animais, etc., etc. E era moi importante nas economías domésticas do século XVI, XVII, XVIII e incluso moito antes. Podían facelo porque así o fixeron toda a vida. É dicir, é un dereito tradicional, é o que se chama en galego dereito consuetudinario, aquel dereito que ten que ver coa tradición, cos usos tradicionais. A Illa de Louxo foi sempre unha propiedade comunal, veciñal, con algún documento moi concreto e moi parcial de tipo privado, pero a inmensa maioría da Illa de Louxo era de propiedade comunal, veciñal, é dicir, propiedade pública, pero privada. Pública porque era de moita xente, pero privada porque era dos veciños que en San Martiño tiñan casa aberta e residían aquí. Por tanto, esos son os propietarios da Illa de Louxo. Aínda hoxe, porque ese dereito non prescribe. Que non se reivindique ese dereito é outra cousa, pero ese dereito non prescribe. Se nós tuviéramos un concello afouto, valente, se nós tiveramos unha comunidade de montes valente, iniciaríamos posiblemente un expediente de recuperación do que foi sempre propiedade dos veciños e das veciñas de San Martiño. Para que entendades isto e a historia deste conflito permanente, vou a intentar facer unhas catas, unhas calas en determinados momentos da historia. Por exemplo, ano 899, é dicir, casi ano 900. Pensade a onde me estou remontando, pero podería ir máis atrás. O rei Afonso III concede á Igrexa de Santiago o dominio da Illa de Louxo. É dicir, o rei decide que eso é do reino e dallo, é un agasallo que lle fai a Igrexa compostelá. Pensade que por aqueles tempos o bispo de Compostela, o bispo de Santiago, coroaba aos reis do antigo reino de Galicia na Catedral de Santiago. Entón, non era unha igrexa como a podemos ver hoxe, era un poder militar, político, etc. Esta doación non se fai sin oposición da veciñanza do Grove. 899. Xa hai documentos onde a veciñanza do Grove se opón a esa doazón que lle fai o rei, como vos dixen, Afonso III, a Curia Compostelana ou a Catedral de Santiago, a Igrexa de Santiago. E esa doazón faise en representación dunha xunta veciñal que o que hoxe podería ser unha comunidade de montes se existiran daquela, que non existían, e constituída en forma de concello, pero non do concello como entendemos hoxe, era outra cousa un pouco distinta. A veciñanza do Grove fai, ao longo de toda a historia, sempre todo o que pode para impedir ese roubo flagrante, esa colonización do que era a súa propiedade. Isto xa nos adianta a idea que se mantivo ao longo do tempo que os veciños do Grove defenden a súa propiedade. Ano 1485, o bispo, é dicir, saltamos máis ou menos 500 anos. O bispo Afonso de Fonseca, o máximo mandatario da Igrexa nese momento compostelana, acolléndose á doutrina que emana da Real Audiencia de Galiza, mételle a veciñanza do Grove un tributo de 600 ducados de ouro, era moitísimo diñeiro, e os veciños do Grove eran moi pouquiños, non había nin 300 casas en toda a parroquia de San Martiño, anuais polos aproveitamentos que viñan facendo desde sempre, e iso cítase no documento, dos esquilmes do que podían apañar na propiedade de Louxo. Ano 1538, saltamos outro espazo grande no tempo. Como eran aproveitados os terreos tamén por veciñanza de outras parroquias próximas, como as de Castrelo e a de Noalla, os de Noalla sempre polo medio, como xa sabedes,
hai aquí algunha xente que é próxima, pero bueno, que mo tome como que é, que nada pagaban para eses esquilmes e, sin embargo, os veciños de San Martiño, que eran os propietarios dos terreos de Louxo, e resulta que lle meten un imposto, un tributo de 600 ducados de ouro, insisto, moitísimo diñeiro. Entón, protestan e pídenlle á audiencia que interveña e que, a ver, se nós pagamos, é noso, pagamos e veñan outros a roubar aí. Isto é demasiado, non? Bueno. Entón, o Bispado de Compostela accede a redactar un foro, unha especie de contrato, que era o que se facía en esa época, polo que se fai unha cesión de 200 anos á veciñanza do Grove, mediante ese contrato no que se especifica que, deste xeito, a veciñanza podería continuar cos aproveitamentos tal e como viñan facendo ata entón, dende tempos inmemoriais. Palabra importante, porque eso significa que isto ven de moito, moito, moito máis atrás. Aquí estou citando, neste caso, ano 1538, pero xa falaban de tempos inmemoriais. Por tanto, isto é de sempre. E esta é a clave para entender por que a veciñanza do Grove, ata hai moi pouco tempo, e onte decía aquí unha muller que cando quixeron defender as traballadoras da fábrica, a vila do Grove é moi grande, hai moita xente, pero para defender a fábrica só estaban elas. Somos moitos, sí, pero ali estaban elas soas. E iso tamén temos que tomar nota. Bueno, ese foro garantía a exclusividade dos usos dos esquilmes da illa de Louxo por 200 anos, insisto. É un foro de 1538 e vai servir despois de base de soporte xurídico en futuros conflitos e reclamacións. Cando salto 100 anos non creades que non pasa nada en eses 100 anos. Hai broncas permanentemente, hai conflitos, hai intentos de registrar propiedades de Louxo a nomes privados ou tal. E sempre hai algún grupo de veciños do Grove que se opón a iso. Bueno, saltamos uns 200 anos e vamos a 1702. Aínda que ese foro estaba casi vencido, a Real Audiencia de Galiza úsao como base lexítima para reafirmar que só a veciñanza do Grove lle corresponden os dereitos de aproveitamento da illa. Unha vez máis, os tribunais de xustiza, os que había na época, non teñen máis remedio que recoñecer que os veciños e as veciñas do Grove, da parroquia de San Martiño, son propietarias dese terreo. Ano 1753, acaba de citalo Xaquín, no documento chamado Catastro a Ensenada, que en rigor é unha investigación que se fai por parte da Coroa de Castela para averiguar cales son as actividades económicas que hai en cada parroquia, faise parroquia por parroquia, daquela non había a división provincial tal como entendemos hoxe, eran outro tipo de divisións, concretamente nós somos da xurisdicción da Lanzada, e collía parroquias que van máis ou menos dende a parte oeste de Sanxenxo ata o Grove e collendo Castrelo e varias parroquias máis. Bueno, xurisdicción da Lanzada. Pois aí hai no catastro de Ensenada, a que antes se referiu Xaquín, parroquia por parroquia, hai o catastro de San Vicente, o catastro de San Martiño, etc. Bueno, pois aí, en base a ese documento da audiencia que citei antes, ese foro, pois mantense o criterio que efectivamente eso é terreo veciñal, de propiedade colectiva. Bueno, ano 1838, saltamos outros 100 e pico de anos máis. Aínda que hai antecedentes de usos curativos derivados das augas medicinais da illa, e isto é moi importante, hai documentación que nos demostra que os veciños e as veciñas do Grove, cando había as pandemias ou as epidemias relacionadas coa lepra, donde confinaban aos leprosos, as persoas leprosos eran na illa, como se fixo en San Simón, no Lazareto de San Simón, e como se fixo en outros sitios. Digamos que a illa, pola incomunicación que tiña, era o sitio ideal para confinar a persoas que padecían de lepra. Bueno, iso en que se demostra, entre outras cousas, e tamén o citou Xaquín, a advocación da capela de Louxo é a San Sebastián. San Sebastián é, para o cristianismo, o abogoso, o santo, que cura as infeccións de leprosos. Entón, non é verdad que as augas se descubriron en 1800 e pico. Non é verdad que aquí veu un médico de Santiago e que foi o que descubriu todo eso. Non. Eso veremos que é verdad, pero non é o descubridor. É verdad que fai unha investigación, é verdad que fai un ditame médico e é verdad que analiza as propiedades das augas, pero que se descubriu aí para nada.
E que foi un burro soltado ali facendo turismo pola illa, tampouco. E que é así, as cousas son como son. Quen non descubreu? A saber, pero dende moito tempo antes, os veciños do Grove sabían que cando había unha persoa con lepra, o sitio ideal para tela e que non contaminase aos demais era a Illa de Louxo. E iso é moi anterior a 1840, que cando veñen aquí os médicos de Santiago a facer eses informes. Bueno, o primeiro que hai que decir é que non houve ningún descubrimento de augas de propiedades curativas. Eso a xente do Grove xa o sabía. E a xente do Grove iba ali a darse baños de barro. Porque sabían que eso era bo. Por experiencia, por pura experimentación. Non necesitaron que viñeran aquí o Marqués de Riestra a montar o tinglado que montou, non necesitaron que viñeran médicos da Universidade de Santiago a dictaminar que esas augas eran non sei que máis. Por simple experiencia, que é moitas veces fonte de sabiduría. E neste caso é clarísima a fonte de sabiduría que lle dá aos veciños, as veciñas do Grove, saber que ali, en ese sitio, e agora me referirei a él, e non sei se aquí vai estar de acordo, pero por se acaso aposto así unha hipótese. A ver, o topónimo donde aparecen as augas, donde din que aparecen as augas, que xa estaban de moito antes e xa eran coñecidas, é un lugar chamado a Porca Morta, que despois as novas empresas que montan as sociedades anónimas da Toxa eliminan ese topónimo e pasan a chamarlle de outra maneira. Pero a Porca Morta está para min, e pode ser certo ou non, porque hai topónimos que son de difícil explicación ou de difícil verificación, a Porca Morta para min fai mención clara ao cheiro a sulfúrico que ali se producía. Onte as traballadoras da fábrica que estiveron aquí decían que cheiraba fatal, cheiraba moi mal. Bueno, pois se cheiraba mal en 1955, imaginade no século XVI ou XVII ou XVIII. Por tanto, para min, o topónimo a Porca Morta ten que ver con eso. Xa está Xaquín revelándose, me parece que non está moi de acordo, pero bueno, por se acaso aposto igual, por se acaso. Bueno, son efectivamente os anos de 1840, anos de forte pegada da desamortización de Mendizábal, que él tamén se referiu a ela. Isto é un proceso histórico que consistía basicamente en poñer terras que estaban incultas, é dicir, non cultivadas, chamábanlle mans mortas, mans que non traballaban, normalmente da igrexa ou de señoríos moi particulares, poñelos a disposición de quen quixera traballalos. En eso consiste a famosa desamortización de Mendizábal. Entón era crear unha nova burguesía traballadora que quixera enriquecerse, poñéndolle nas súas mans esas terras para que fosen productivas. Pero resulta que tradicionalmente en Louxo non había cultivos, eran en xeral o que chamamos baldío, ermo. Moi pouco cultivo había en Louxo antes do que coñecemos hoxe. Prácticamente ningún. Sobre todo porque as terras próximas ao mar, e iso saben moi ben os veciños de San Vicente, que heredaron os malos fillos as terras próximas ao mar e os bons fillos as terras de interior, que son as cultas, as que dan produción. Pero resulta que se fixeron ricos os malos fillos porque, ao final, o mundo virou e os solares eran os da beira do mar. Bueno, pois na Toxa temos algo semellante a efectos do que é o chamado cultivo da terra, non? Entón, apenas lle afecta a desamortización de Mendizábal, apenas lle afecta a Illa de Louxo. Bueno, en 1841, como xa dixen antes, aparecen por aquí médicos que fan, non digo nada, un bo traballo, científicos, analizan as augas, por exemplo, Antonio Casares e Rodrigo, que é un médico que elabora o primeiro informe científico solvente sobre as propiedades curativas dos sales e das augas da Toxa. Pero antes de que Antonio Casares faga ese informe, xa había no Grove xente que sabía que aí había un filón económico. Por exemplo, un catalán, sempre os cataláns na vanguarda dos negocios, chamado, e sonará vos o apelido, Joan Goday. Joan Goday é o avó dos irmáns Otero Goday. É o fundador en Galicia da saga dos Otero Goday, dos Goday da illa de Arousa, dos Goday do Grove e dos Goday de outro sitio. Bueno,
Pois este, Joan Goday, que era un empresario avanzado, moderno, ve a posibilidade de, empeza por toda Europa, e iso que vos lo explique mellor Heitor, que sabe moito máis deso que a min, empeza por toda Europa a fomentarse ou a promocionarse o que podemos entender hoxe como termalismo, como a curación ou a saúde pola auga. Ben, e este ve o futuro negocio e decide presentar un escrito que el dirixe a Diputación de Pontevedra, porque era, digamos, a administración non municipal máis próxima, e no que se interesa pola propiedade, posibilidades de negocio, etc., na illa de Louxo. Entón, presenta un escrito e ese escrito dá lugar a dúas resolucións completamente distintas, pero que tamén, unha vez máis, estamos aí os veciños do Grove. E, por unha parte, ao presentarse ese escrito, o Estado reacciona, porque o Estado consideraba que iso era seu. Entón, reacciona. E como reacciona? Reafirmándose na propiedade dos terreos de Louxo e dicindo que a título particular había algúns documentos privados de propiedade, pequenos lugares, de pequenas partes. Poucos, pero algúns, según o Estado, había. Bueno, este conflito vai durar uns anos, de 1840 máis ou menos a 1960 e tantos, en donde Joan Goday intenta facer valer esa prioridade porque ele ofrece facerse cargo de algunha parte para traballar esa futura estación balnearia, etc. Bueno, mentras se esclarece este conflito, persoas de toda condición entre a veciñanza do Grove, que tradicionalmente eran coñecedoras das propiedades curativas da auga, acudían a tomar baños, como fixeron sempre as persoas do Grove, a eses manantiais. É dicir, pasaban en Dorna, non había ainda ponte, pasaban en Dorna, ou esperaban a que hubiera marea baixa, ou que fose, pero iban a Toxa. Iban a Toxa a darse baños, a darse revolcóns no que chaman lodos, os barros que había ali. E presentan unha vez máis escritos reclamando os dereitos tradicionais do dereito consuetudinario, dos usos tradicionais de tempos inmemoriais, etc. E aquí intervén xa moita xente, porque agora xa non é usar a terra de Louxo para Paulo, para Balumada, para Piñas e para Catro Paus. Non, agora xa se lle ve, xa hai listos que se adiantan e xa se lle ve o filón de ouro que está por chegar. Entón, os intereses multiplícanse e os cristos, bueno, hai documentación de follóns por todas partes. Non vos vou a ler un documento, a non ser que teñamos tempo despois, que esclarece moi ben todo ese proceso. É un documento de 1844, asinado por Manuel García, José María Garrido, Juan Barral e un tal Jacinto González, con Geada e con Seseo, que protestan airadamente polo que se pretende facer unha vez máis de usurpación, colonización, roubo do que son os dereitos tradicionais do Grove na illa. O documento é un pouquinho longo, se hai tempo leólos, e se non, non pasa nada, que tamén vos lo podo dar a quen teña interés. Bueno, e pasamos ao ano 1903. Temos que saltar porque non podemos contar todo. Ata a fin da década de 1800, ata 1899, por decir algo, podemos asegurar que a situación dos terreos e das augas é de escaso interese xeral. A quen lle interesa é a veciñanza do Grove. Fora daqui, pouco interés. Fomentou en algúns certo interés cando intuíron que podía haber negocio. Por tanto, non había máis que os conflitos dos veciños do Grove coa Igrexa, ou dos veciños do Grove co Estado, ou dos veciños do Grove con quen sexa. Pero apenas hai follón. A partir de 1900, a bronca é xa monumental, non? O poderoso cacique provincial Marqués de Riestra, decíase na época del que España tiña 53 provincias máis unha, que é a do Marqués de Riestra. É dicir, era o poder absoluto, el mandaba e mandaba en todo. Poñía poñía alcaldías, compraba ou vendía o que lle daba gana con documentos absolutamente falseados, etc.
o Marquesado de Riestra. Bueno, pues o Marquesado de Riestra é o que funda unha empresa, unha sociedade que se chama Sociedade Anónima La Toja, por supuesto, e con ela encárganlle, con esa sociedade, unha sociedade anónima, encárganlle a un arquitecto, Daniel Vázquez Gulías, falouse moito aquí estes días del, encárganlle un proxecto de urbanización da illa. E funda esa sociedade con 6 millóns de pesetas. Pero neses 6 millóns de pesetas pon como valor para avalar eses 6 millóns de pesetas, para decir que están aí, non estaban os 6 millóns de pesetas, pero para decir que estaban aí, pon nada menos que todas as propiedades, todo o territorio da Illa de Louxo, sobre o que non aporta nin un só documento, nin o primeiro documento, pero el di que todo eso é del e que o aporta dentro dese capital de 6 millóns de pesetas. Un latrocinio, ni máis ni menos. Bueno, aquí hai toda unha serie de problemáticas, de xentes que fixeran documentos falsos, comprando a veciños que non tiñan documentos, terras que non eran deles, etc. E hai unha serie de conflitos. Sería moi longo explicarvos cada un deles. Pero, en todo caso, e iso é importante, é que o Marqués de Riestra consigue sempre sair adiante cos seus proxectos. E como? Pois, como el é o que pon e depón a secretarios de concello, a alcaldes, a corporacións enteiras, a deputados provinciais, a deputados en Madrid, etc., fai exactamente o que dá a gana. Entón, el manda e ordena sobre a Illa de Louxo sin ningún tipo de documentación, sin ningún tipo de aval de propiedade, etc. Esos son os grandes empresarios que temos aquí e que algunha xente reivindica como grandes empresarios. Non eran mellores os que viñeron despois. A saga dos Barría de la Maza, para empezar, eran soporte económico do golpe do Xeneral Franco. É dicir, financiaron o golpe do Xeneral Franco. Teñen antecedentes familiares de actividades pouco presentables como escravismo en América, etc. E esos son os grandes empresarios que algún reivindican no Grove. Non reivindican as traballadoras do Gran Hotel, non reivindican as traballadoras da fábrica de xabón, non reivindican o traballo da xente do Grove na Toxa ao longo do tempo, eso non. Pero os grandes empresarios, sí. Bueno, pues non sei, ao mellor son outros os que estamos equivocados e bueno, saltamos ao Marqués de Riestra e a Sociedade Anónima da Toxa. Entón, entre outras cousas, Daniel Gulías entende que na Toxa había que facer varias cousas. O Gran Hotel, o balneario, a fábrica de xabón, bueno, e diseña un plan, por aí debe haber planos sobre eso, e diseña un plan no que se inclúe a parte sur-este da illa, o lugar da Porcamorta, en donde se sabía que había baños. Non nos descubre a Sociedade Anónima da Toxa, non nos inventan prácticamente no século XX os que apareceron aí colonizando todo eso, non, eso era moi anterior. Bueno, as consecuencias directas da pretensión do Marquesado de Riestra é o incremento do conflito. O conflito nos primeiros anos do século recrodúcese, é dicir, unha vez máis, a veciñanza do Grove oponse con todo o que ten, o pouco que ten contra alguén tan autoritario e tan poderoso como o Marquesado de Riestra, e comeza o que lle chamaron despois la Isla de Ensueño. Lembraredes ese eslogan, non? La Toja, la Isla de Ensueño. Acabou sendo un pesadelo, porque os veciños do Grove perdemos a propiedade que xa digo, é recuperable. Por parte da veciñanza do Grove, empeza a sentirse a ameaza definitiva de que estamos a punto de perder definitivamente eso. Hai intentos de impedilo, pouco a pouco vaise consolidando o que foi ese emporio industrial e turístico promocionado por la empresa La Toja Sociedade Anónima, e a partir de aí, de que xa empeza a estar en funcionamento o Gran Hotel, a fábrica de xabón, é dicir, a partir do ano 50 ou así, xa non só nos quitaron toda a propiedade de Louxo, senón que lles molestamos nós físicamente ali. E iso é moi importante. E algúns e algunhas que estáis aquí lembraredes o que vos vou contar. Por exemplo, 3 momentos puntuais.
Ano 1967. 1967. Campo do Anduriña, o equipo de fútbol do Grove. Sempre xogamos, dende 1919 que se funda ese club, xogamos na Toxa, nun terreo que xa era anteriormente propiedade dos veciños do Grove, pero que despois foi dado, registrado polo Casino do Grove, porque se lle sumou a él un terreo que se chama dos Abrollos, un topónimo que hai que recuperar tamén, anexo ao campo de fútbol da Toxa, que era propiedade de Ángel Cadavid, médico, líder de Izquierda Republicana, fusilado en 1936 por participar nas candidaturas a través de Izquierda Republicana da Frente Popular que no Grove gana as eleccións. Bueno, pois Cadavid, antes de morrer, cedéralle ao Anduriña e ao Casino do Grove ese campo dos Abrollos que lle chamaban os vellos da nosa parroquia e que era anexo ao campo de fútbol. Bueno, 1967 prodúcese unha xogada que fai a empresa da Sociedade Anónima da Toxa, que consiste no seguinte. Por un lado, deciden que hai que comprar ao secretario do Concello daquela época. Algúns lembraredes que era un tipo siniestro para os intereses populares da nosa vila. Eduardo Fernández Abelenda e Iriz o Caderas. O Caderas fai unha xogada que consiste no seguinte. Convence aos directivos da Toxa de que para botarnos dali, para que o Grove non teña xa definitivamente nada ali, hai que botar o Anduriña do campo de fútbol. E como o botan? Dicindo que hai necesidades supramunicipais, de interese supramunicipal, e que o Concello de Grove non pode decidir se ali se pode ou non se pode facer, por exemplo, un campo de golf. Entón, con ese documento, a Illa da Toxa, a Illa de Louxo, decide, a través da Sociedade Anónima da Toxa, que hai que expulsar dali ao Anduriña. O Anduriña inicia un pleito que dura moito tempo, chegan ao Tribunal Supremo de Madrid e perdes ese pleito. Aínda así, veciños do Grove, con nomes e apelidos e moitos conocíchedolos, como Gerardo San Martín, Paquito Piñeiro, Luis Escalante, Juan Costa, Saturnino Mejuto, Moncho Mascato e outros, todos os domingos, todos iban ali, xa cando non podía xogar a Anduriña, iban ali para facerse firmes na defensa do que consideraban que era a súa propiedade. Foron expulsados despois de 6 domingos consecutivos a culatazos da Guardia Civil para expulsalos dali. Aínda así, xa digo, polo menos houve esa resistencia mínima, o que decían as traballadoras da fábrica onte. Para defender a fábrica estábamos nós soas. E mira que ten xente a parroquia de San Martiño, pero estuvemos nós soas. Pois no campo de fútbol da Toxa pasou o mesmo. Estaban os directivos do Anduriña. Bueno, ese foi o primeiro. E falo xa de tempos modernos ou recentes que todos pudechedes lembrar ou incluso vivir. 1972. A Sociedade da Toxa, e iso lembrarédelo moitos e moitas das estades aquí, pon barreiras para impedirnos entrar na illa. Barreiras físicas. Eso lembrarédelo moitos. E hubo que montar Cristo, e hubo que opoñerse con escritos, hubo que facer o que hubo que facer, pero hubo que ir ali. E eu sei de varios, e algúns están aquí hoxe, varios que iban de noite hoxe xa prescribeu, podemos falar claro. O delito, se existía, xa non. Pero iban de noite a arrancar aquela barra e tal. E como o guardia da caseta, que era o único que estaba ali, era do Grove, facía vista gorda e permitía que aquelo fose posible. Bueno, iso pasou. Impedirnos entrar na illa. Unha illa que foi históricamente nosa, con barreiras. Os traballadores tiñamos que decir que éramos e para onde íbamos. Xeites, decir, e isto pasou. E pasou hai 4 días. Bueno, en 1979, a primeira corporación democrática, formada por un goberno de esquerdas, no que estaba o Partido Comunista, o PSOE e o Bloque Nacional Popular Galego, negocian coa propiedade da illa, a propiedade, digamos, oficial da illa, porque estaba moi interesada e promover accións para
revisar o plan de ordenación urbanística que lle afectaba a propia illa, porque xa tiñan en mente facer o que fixeron despois, esa urbanización horrorosa que está aí e que supuxo algo inédito en Galicia, que unha propiedade perda valor despois de construída, é dicir, si valía 100 cando se fixo, ao cabo de, por decir algo, 15 anos, valía 50, perdía valor, algo inédito en todo este país, polo horror que se fixo aí. Bueno, pois, esa corporación negocia a revisión do plan de ordenación urbana, fai unha serie de cesións ou de acordos, tal, pero a cambio de recuperar o que se chama hoxe, o que foi hoxe considerado como o Monte Central. E aquí quero afirmar que non foi o Partido Comunista. O Partido Comunista tuvo a súa importancia, non lle nego ao Partido Comunista eso, pero se non estuvera o PSOE e non estuvera o BNG, daquela aínda non BNG, porque o BNG fundase no 83, daquela aínda era Bloque Nacional Popular Galego. Se non estuveran nesa corporación, pois Ángel Caneda ou Pepe Fuentes ou Jesús Odo Cuchiño ou os outros do PSOE, que agora de memoria non lembro quenes eran, pois o PC solo non podería conseguir eso. Por tanto, non foi o logro de un señor que estuve de alcalde 2 anos, non foi o logro de un partido que gobernou con maioría, pero apoiado con maioría non, que para gobernar tuvo que apoiarse en outras dúas forzas políticas. Foi un traballo colectivo, unha vez máis, a veciñanza do Grove, non un ou dous determinados persoeiros. Bueno, por suposto, tamén un traballo espectacular, sempre na sombra de Manolo Lueiro. Manolo, que era traballador de Facenda en Pontevedra, tiña moi bo acceso á documentación. E Manolo Lueiro foi o gran facedor de todo aquilo. Sempre por detrás, sin dar directamente a cara, porque el non quería que facer evidente que el tiña acceso a un moi boa información de tipo económico que collía dentro do punto de vista do seu traballo en Facenda. Bueno, estou rematando, non... Anselmo xa me dou patadas. En 1997, os militantes do ecoloxismo en aquel momento no Grove, e eu quero facer unha especial mención a esa xente que foi tan incomprendida tantas veces, que foi tan insultada a veces, estades impedindo o desarrollo do pueblo, sodes os do non, sempre estades en contra, para nada. O que fixeron foi exemplar, e agora vou intentar explicalo. Xente como Luis Rey, como Suso Domínguez, como Jacobo Fernández Casal, como Moncho Meis e outros, empezan a preocuparse pola situación do chamado Monte Central. Por unha razón, porque o campo de golf intentaba ampliarse e cuadruplicar ou quintuplicar, non lembro exactamente en que proporción, pero pretendía utilizar o Monte Central, que xa estaba registrado oficialmente a nome do Concello do Grove, para ampliar o campo de golf. Entonces, eles, que as vían vir, decidiron empezar a movilizarse. Creo, se non estou enganado, e creo que anda por aí el, senón que me desvinta, que Luis Rey, quen fala con Jacobo Fernández Casal, biólogo, especialista en natureza e demais, e o convence para montar unha asociación que reivindique ese monte para un gran parque central. Bueno, pois Jacobo fala con Lina Álvarez e con outras persoas. E fan unha asociación que teñen claro desde o principio que non pode estar vencellada, eles eran próximos ao BNG, pero eles teñen claro que non pode estar vencellada a unha alternativa política concreta, senón que tiña que haber outras alternativas políticas en esa asociación. E falan con Pepe Cacabelos pai, non confundir co fillo, vale? Porque son moi distintos. E Pepe Cacabelos tamén participa de todo eso. E aí están máis persoas, está Pedro Magariños, que non sei onde está, pero anda por aí tamén, e hai máis persoas en todo eso. E fan un traballo exemplar. Para empezar, contactan con Lourizán, o Centro de Investigacións Forestais de Pontevedra. E os técnicos de Lourizán crean un gran proxecto para o futuro do Monte Central e crear aí un gran parque que soñaban que podía ser un pouco a imaxe dos grandes parques que pode haber en Londres ou en Estados Unidos, Central Park, o que sexa. A escala reducida que podemos ter desde o punto de vista do que somos, non? Territorialmente. Un sitio máis pequeno, pero eles soñaban con un parque así. O que non soñaban para nada é que o campo de golf tamén ocupara o Monte Central, que tanto costara que nos recoñecesen. Bueno, por tanto, homenaxe tamén para eles, porque fixeron un traballón.
E aínda que só sexa de pasada, tamén hai que mencionar outra loita que se dou nese momento e que tamén ten que ver a Toxa como contrincante, que foi a famosa guerra, a batalla contra o campo do tiro ao pombiño. Aquela animalada que hoxe non hai ninguén que defenda, pero daquela había que oír cada cousa que era estarrecedora, non? Vos estades sempre en contra do progreso, porque eso trae cartos po Grove, porque eso non sei que, porque veñen os de Madrid que son ricos e deixan cartos aquí. Bueno, barbaridades dese tipo. Pero, mentras tanto, chumbo das escopetas no mar, unha carnicería de aves que non teña ningún sentido, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, pois aí tamén estuvo esta xente que mencionei antes e outras persoas defendendo que aquilo non podía continuar, que aquilo era unha barbaridade. E enfrentándose a xente. Eu lembro a Luís Rey diante da escopeta do neto de Franco, o peito posto no cañón da escopeta. E o neto de Franco pudo disparar en aquel momento. Porque o odio que acumulaba aquel fillo de Franco non é normal. Bueno, outras batallas aínda se están desenvolvendo e rematou xa, por exemplo, os propietarios bueno, que mercaron aí, eu non os culpo a eles porque non eles mercaron e punto, pero os propietarios desas urbanizacións que hai por aí que queren que o Concello de Grove asuma os custes do mantenimento do servizo de limpeza ou da traída de augas ou non sei cantas cousas máis. Non? Bueno, remato dicindo e eu resumo que a Toxa é en estricto sentido o patrimonio comunal dos veciños e as veciñas do Grove. E se quixéramos, poderíamos recuperar unha boa parte do dominio dese territorio. Porque, como vos dixen antes, na Lei de Montes de Galicia está clarísimo que o monte comunal non é vendible, enaxenable, etcétera, etcétera, etcétera. Pero para iso fai falta valor político e xente decente que este ao frente dos concellos, de institucións como pode ser unha Xunta de Montes, etcétera. E máis nada, gracias. Bueno, boa noite a todas e a todos, graciñas polo convite. Síntome un pouco, non digo fora de lugar, pero abrumado por tanto dato. Eu non son daqui, polo tanto, as referencias que teñen estes dous personaxes e vos mesmos son, para min, en boa medida novas. Certo é que estudiei no seu momento algo da illa do Louxo, ou alias a Toxa, por interese e, sobre todo, por intentar ver algunha vinculación toponímica, que creo que non van por aí os derroteiros, cun lugar de Cambados. Vamos a ver, eu estou a fronte dunha plataforma veciñal pola defensa do patrimonio termal do Concello de Cuntis. Levamos, non sei cantos anos, 10 anos aproximadamente, un pouquiño máis. Antes desa plataforma existiu outra ou outras, ou seja que algúns, a título particular, levamos 32 anos loitando polas augas termais, e toda esta lea de augas pois comezaron así coa frioleira, por non sei se serve ese termo, pero bueno, a frioleira de 261 anos loitando polas augas termais de Cuntis. As augas termais de Cuntis é un caso bastante moi significativo a nivel galego. Sufriron unha especie de subasta de dereitos no ano 1864, según sal no boletín provincial no 12 de outubro dese ano, e a partir de 1865 aparecen xa os primeiros conflitos. Nos usábamos xa dende tempo inmemorial, dereito constitucionario, o que falabades aquí antes, esas augas, íamos lavar a roupa, esplumar as galiñas, lavar a roupa porque incluso tiñamos lavadeiros ou lavadoiros termais con auga fría e auga quente, non? Con independencia diso, a día de hoxe, a empresa que xestiona estes bens por concesión administrativa ten algo así como 19 mananciais rexistrados ao seu nome. Incluso 3 mananciais que están en dominio público, ou seja, prazas e rúas públicas con fontes públicas rexistradas como propiedade privada. Eu antes, digamos que
facía unha brincadeira aquí co compañeiro, indicando que moi posiblemente as heredaron de César Augusto, ou de Nerva, ou de algún emperador romano, porque todo o que é o subsolo de Cuntis aséntase o que é unha cidade balnearia máis ou menos como mínimo do século I despois de Cristo. Por que dicimos iso? Porque desde a plataforma apoiamos isto? Porque hai unha fonte termal que se chama Lume de Deus, significativo, cando abriron a Arqueta, a furia divina foi contra ele, non? Por así dicilo. Bueno, pois, máis que nada, ali atopouse un tesouro pequeno de moedas, 500 e pico moedas romanas de distintas épocas, desde o ano 14, unha moeda acuñada en Zaragoza, Colonia César Augusta, CCA, e así ata Constantino IV, creo que foi, máis ou menos do século I ao século IV. A parte, no que ven a ser a zona máis antiga de Cuntis, hai os restos de varios baños romanos dun antigo balneario, e despois, a beira do río, onde hoxe está o Hotel da Virxe, aí asentou o que debía ser unha terma. Nos facemos a distinción de terma e balneario. A terma usa auga fría que se quenta, e o balneario son surxencias naturais que cheiran a xofre, cheiran a porca morta, polo tanto dai o topónimo. Nos, os lugares onde están moi embarrados e incluso cheira mal, non lle chamamos porca morta, chamámoslle porca preña, algo terá que ver logo ese asunto. Bueno, xunto con iso, a nos fainos moita gracia que foi coa democracia cando realmente se empezan a perder as cousas xa de forma moi tangible. Un alcalde do Partido Socialista no Concello de Cuntis recoñece a titularidade das augas que están en zonas públicas a unha empresa, non? Esta empresa vai con ese aval, bueno, temos leas entre a veciñanza, vais a xuizo, en Caldas está todo, baixo o meu punto de vista, argallado, danse a man entre eles, abogados defensores e abogados do outro bando, e, como sempre, sai perdendo a cidadanía. Con esa sentenza e outras cousas, pois, levan a rexistrar estas augas como propiedade privada no rexistro da propiedade en Caldas de Reis. Emitimos as nosas queixas, vamos batendo en todas as portas, Consellería, Augas de Galicia, Consellería de Medio Ambiente, despois Minas, evidentemente, etc. Todos se dan por sabedores, nos metemos esa muletilla, esa nota simple, onde todas as augas que están na praza de Galicia de Cuntis, as augas que están na Rúa Real e na Arqueta de Carreira do Conde son de dominio íntegramente de tal empresa. Bueno, a situación é que ti estás trasladando esa información á administración pública, a todas as administracións públicas, a local e incluso a galega, fan caso omiso, sabendo que son a auga é un ben que público, doblemente público, porque a auga da Toxa como a auga de Cuntis son augas minerais ou minero-medicinais, polo tanto, se son augas é pública por Constitución, pola española, e se son minerais é tamén pública por ser mineral. Xunto con iso, se nos o uso que facíamos da auga, tanto en Cuntis como a vos na Toxa, facíades dende tempo inmemorial ese uso da auga, o acceso á auga non se vos pode restringir. Nos, antiguamente, toda a xente de Cuntis tiñamos dereito a tomarnos baños de uso, de aseo, gratuitos. Alá polo 93, un pouco máis tarde, pasou a ser un 50%, foise nos restringindo acceso a fontes donde nos antiguamente íamos a Cotío a coller auga, porque para calquera afección cutánea, da pelo, que fose, ou incluso de tipo respiratorio, chegaronsenos a amenazar no seu día, ameazar con que se manda un escrito asinado por un bufete de abogados recoñecido de Madrid, onde se pagan minutos de 6.000 euros. Nós somos unha plataforma que temos a nosa pasta nun Tupperware, xa digo todo, non, porque é así, non lle vamos a dar un diñeiro a un banco cando nos non necesitamos subvencións e cando nunca nos vendemos as subvencións públicas de ninguén, non? A parte diso, bueno, que sí, que estas empresas aparte axudan e coaccionan a vontade popular mediante subvención a Atlético Cuntis, subvención a Club de Atletismo de non sei que, club de... como fai Ence, exactamente igual. E ante iso calamos bocas, non dicimos nada, miramos para outro lado, e o que antes era un chamamento masivo de, digamos, o 80% da cidadanía como mínimo, pois agora vémonos reducidos o que nos vimos reducidos. Así é todo, que ainda que esteamos medianamente aletargados, digamos, de imaxe cara ao exterior,
si levamos un traballo moi grande dende hai moitísimo tempo, recabando información de distintos medios, de distintas fontes, non solamente o catastro de Ensenada, que a nos non nos aparece basicamente nada, solamente que tiñamos un hospital de pobres para todos os pobres de Galicia que estivesen algunha afección reumática ou que fose, bueno, reumática daquela xa sería un termo bastante grande, que podían tomar os baños gratuitamente en Cuntis, non? Eso despois houve unhas renovacións, na época do esplendor do termalismo que van a ser o século XIX, xusto despois da francesada de 1809, e despois, sí, sobre todo, valeirar as memorias médicas que se conservan na Universidade Complutense de Madrid. Eu digo vos que é interesante, podedes baixar, ainda entre hoxe para asegurarme, as da Toxa e as do Louxo, ambivalentemente, hai sobre unhas, creo que 19 e 21 memorias balnearias, dende o ano 40, dende o ano 41, dende os estudos de Antonio Casares ata as memorias balnearias dun director médico, Morales Gutiérrez e García Millán, dende o ano 40, vamos a ver, desde o 77 ininterrumpidamente ata o 92. E despois toda a documentación que existe na Deputación Provincial de Pontevedra, porque dende a Diputación como que se xestionaban bastante o tema termal. O director médico, como había aquí na Toxa, era, digamos, non solamente aquela persoa que supervisaba os pacientes ou a xente que viña aquí a tomar os baños, senón que era, eu creo que tiña suma potestade para moitas cousas, entre outras, de dirixir obras, supervisar que se conservasen determinados elementos significativos, etc. E iso, hai documentación na Deputación de Pontevedra, mínimo desde 1834, vinculado co voso tema ata 1950. Esa documentación sería boa fotografiala, eu creo que ten que estar toda digitalizada, deberían pasarnos un PDF, no seu momento, cando estaba outro goberno da Diputación, era moito máis fácil acceder a esta documentación, agora tes que ir ali cunha cámara de fotos, pedís permisos e sacar, porque sacan da rede, sacan información que antes era moito máis fácil. Vamos a ver, vos estades cun tema que é o do BIC, e o BIC planteo desde 3 puntos de vista para vos, baixo a miña opinión e baixo a vosa, non sei, a óptica que eu teño dende fora. Unha cousa sería o BIC para o establecemento en sí, que é importante, non, conservar as vidreiras, parte do que é o mobiliario ou aqueles elementos máis significativos que se deberan conservar, non como pasou en Cuntis. Poño o exemplo de Cuntis para que vexades o que podedes vos aínda conservar e todo o que se tirou por terra no noso lugar. Ali tiñas un comedor impresionante, modernista, de 1920, que era para ficarte para atrás, con fotos de outros caciques, chámense Montero Ríos e compañía, non? Sentados nas súas poltronas, e incluso con anuncios publicitarios de prohibido mendigar, non pasen por aquí, ou seja, é sempre o mesmo. O que se ve na Toxa veuse tamén noutros lugares, Guitiriz, en Lobios, etc. Bueno, eso sería unha parte. Nos, por exemplo, o que ven a ser a cafetería, que era impresionante, con columnas de granito, escaleiras de mármore, pues ahora son ou revestidas ou con formigón armado, as vidreiras feitas en carril, igual que as forxas que se facían en carril, eliminadas. Hai algunha que se conserva, creo que en total se conservan 4 de todas as que había. O edificio, o primeiro que se ten constancia foi ergueito por Rodríguez Sesmero, este que facía estes edificios tan simbólicos en Pontevedra, o da Diputación creo que de Sesmero, e creo que o mercado tamén é de Sesmero, aínda que hai a remodelación, a reconstrucción ou adecuación de César Portela. E, aparte diso, bueno, pues todos os elementos que ali houbo. Despois, en 1950 aproximadamente, Antonio Palacios fai un deseño pseudo medio simulando un castelo, como pasa co hotel que hai na Praza de Galicia en Santiago, non? Así con esas fachadas tan impresionantes, pero aquí adáptase según o percal da empresa dirixente ás necesidades dela, sen ter en conta de que a firma sexa de Palacios ou de Sesmero. Metémoslle cemento, revestimos por aquí, as torres así almenadas son 2 lenzos, a outra parte non existe, polo tanto é todo un decorado.
Aos estudos arqueolóxicos é curioso que Cuntis teña restos arqueolóxicos romanos por todos os lados, desde un alxibe, miliarios romanos, aras romanas, etc., etc. En cambio, nas instalacións balnearias solamente teño constatado o achado de un grupo pequeno de 17 moedas romanas. Os demais, sabemos por constructores, evidentemente, que se derruba, por exemplo, un posible instalación dun hipocausto, que había uns arcos, pero claro, prima máis o diñeiro que o turismo de calidade. Se imos por Europa adiante, vas a Carlo Vivari, vas aos baños de Bath, vas por exemplo, a Hungría, que é, digamos, a capital por antonomasia da balneoterapia actual, ali conservan absolutamente todo. Vas a, como se chama, Rudas Giorgio Furdó, que é un dos balnearios máis impresionantes de Hungría, balneario para lesbianas, lesbianas, perdón pola palabra, non era así, balnearios para mulleres, os números impares, luns, mércores e venres, balneario para os homes, martes, xoves e sábados e o domingo mixto. E ti estás unhas instalacións con unha planta cuadrada, en cada vértice un baño de 42, 40, 41, 38, 39 graus, na zona central un octógono cunha piscina que se baixa que se baixa por 4 escaleiras impresionantes e todo suxeito cunha cúpula con 101 buratos por onde entra a luz e entra a auga. E iso é unha reconstrucción dun antigo establecemento romano en época no século XVI. E nós aquí que facemos? Como prima o diñeiro, tiramos o noso mobiliario interno, as vidreiras que poda haber o millor ali en Louxo, por exemplo, no hotel balneario, e metemos mobiliario IKEA, deste rápido, o encanto dos estucados desaparece, as molduras estilo Fernando de Casas Novoa adaptadas ao modernismo tamén desaparece, así. Eso por unha parte sería o establecemento. Outro sería, baixo o meu punto de vista, a nivel Louxo, a nivel Illa da Toxa, sería o BIC das augas, porque, a ver, nos levamos tamén a loita, xa non tanto do hotel, dali, nin dos establecementos, son empresas privadas, farán o seu negocio, avisamos negocio con domicilio fiscal en Madrid, ou seja, os impostos nos reverten na nosa sociedade directamente. E vou adiantar un pouquiño para o do próximo sábado, creo que é o vindeiro sábado, a auga termal, inda por riba, todas as augas termais a nivel España, non Europa, teñen unha pequena pelusilla que tufa, que non están suxeitas a un canon de explotación. Ou seja, ti tes unha concesión administrativa, a ti concédeselle explotar esas augas de forma lucrativa, facendo os balnearios con axuda pública, evidentemente, pero para lucro privado, restaurar un hotel para tirar o que che apetece con fondos públicos e despois vender o que queremos vender, e xunto con iso, despois o que facemos é adaptalos ás nosas circunstancias. Que pasa co tema da auga? Nós temos calquera recurso natural a nivel español, antracita, granitos de Porriño, o que sexa, caolín da zona da de Ponteceso, por aí, todo tributa nos concellos afectados aproximadamente un 3%. Cando foi o goberno Zapatero, estando ao fronte do Ministerio de Xustiza, Francisco Camaño, houbera unha iniciativa de lei na que nos personamos e pidemos documentación, e sí que se nos facilitou, había transparencia, de unha posible modificación da legislación de augas. Que se pedía, que o que anticipaba e que tiña de novedoso, que todas as augas, independentemente do lugar onde nacen, ou seja, non se temos un pozo na nosa casa, tal como está a lei da Xunta, etc., temos registrada, eso é público, pero nós vamos a ter que pagar por iso. Pero, se é unha empresa privada, non. En España non se paga absolutamente por nada, por un metro cúbico de auga. Esa lei, ese anticipo de lei, o que pretendía era que como mínimo se tributase un 1,5% do montante anual. Todos os recursos naturais a nivel español son aproximadamente un 3%. Polo tanto, se nos poñamos un 3%, son un exercicio de 6 millóns de euros, empezamos a facer cálculos e xa temos varios... O sea, un montante económico bastante importante. Eso sería un excedente ou un extra que a propia administración local podería empregar para usos diversos, non? Ou para o que fose.
Eso é unha parte. Bueno, pois o asunto da auga como BIC, o pedir, ou solicitar o BIC das augas, tédelo fácil. En parte, hai documentación histórica, hai un uso desde tempo inmemorial da auga antes de que Antonio Casares fose ali cos seus tubos de ensaio a sacar mostras, e despois outro asunto é o lugar histórico. Se aparecen referencias a eses lugares en época medieval, e estamos falando pleno medieval, anterior a Xelmírez, pois, con máis razón. O noso caso vai ir directamente ligado a ver se un día chegamos a bo porto, si que levou BNG unha iniciativa a proposta da propia plataforma, pero abriu o expediente de investigación BIC, pero o Concello mirou para outro lado, o Goberno PSOE. Non quero dicir que a ver, é que aquí xa non é incluso de cuestión de siglas nin de nada, é cuestión de sensibilidades, estar ou non coa veciñanza. Se estás coa veciñanza, móveste, se non estás coa veciñanza, facemos o despiste, seguimos sacándonos fotografías nos campos de fútbol, que é onde realmente convencemos a sociedade de que nos vai a votar. Eso é o que está pasando. Pois por unha parte sería o tema da auga en sí, e outro tema sería como incluso o lugar histórico. Iso na parte que nos toca. Non sei moito máis que comentarvos. Bueno, a ver, sí, a mellor quizáis pudera ter empezado pola orixe da humanidade casi, non indicar que aquí empezaron xa coa alta idade media, baixa idade media, tal, pero de onde xorden as nosas augas, non? Por que hai augas minerais, por exemplo, na Toxa, ou porque hai augas termais en Cuntis, porque hai augas termais en Caldas, en Bea, na Pontevea, en Guitiriz. Eu asistín a unhas conferencias dun profesor que se chamaba Aznar el Bueno, porque el outro ya lo conocemos, ¿no? Pois Aznar el Bueno decía que no seu momento Galicia, todo o que viña a ser o noso territorio, estaba encastrado na parte sur do que sería a día de hoxe Reino Unido. Debido aos movimentos de continentes, tectónica de placas, eso empeza a rotar e ven a ter a fisonomía actual. O que viña a explicar, entre outras cousas, é que as rías galegas, sobre todo as da vertente atlántica, a estrutura que teñen conforma fisuras nas fallas, o sea, fisuras no terreo, formando fallas con profundidades bastante significativas, e dai que haxa xurxencias non, primeiro, introducións de auga ao subsolo e despois emanacións en distintos lugares. Por iso, se vos fixades, Caldas de Reis paso Umia, Cuntis, Umia está próximo, se vas Pontevea está Oulla, Catoira exactamente igual, aos baños da Brea, decías o do Toxa, non? O Toxa que podía ter algo de relación o mellor con augas termais ou semellante. Ali están os baños da Brea, Vila de Cruces, cheira a Xofre, a Porcapreña ou a Porcamorta. O sea, a toponimia tamén está ligada a isto. E despois, xunto con isto, nos fixemos un pequeno estudio sobre o tema da auga termal en Cuntis. A auga termal en Cuntis sale a unha temperatura, creo que son as terceiras máis quentes de Galicia, hasta 62 grados a máxima temperatura. Hai 19 mananciais, comentaba, un deles bota algo así como 1000 metros cúbicos de auga quente o día a unha temperatura de 62 grados, 1000 metros cúbicos e media piscina olímpica de 25 por 50 metros de longo. En que nos beneficiamos? Cada metro cúbico. O sea, non se puxéramos todos os metros cúbicos que se gastan ou que se poderían explotar o ano en línea recta, sería a longitude do río Ebro, non no seu ancho, pero toda a longitude do río Ebro, e non se paga absolutamente, ou non pagan absolutamente un céntimo por iso. Nos temos que pagar a auga da villa. Esa é a diferencia, a que sale da villa. Para que esa temperatura xurda en superficie ten que estar como mínimo aproximadamente a 2 kilómetros de profundidade. Gradiente xeotérmico, 60 multiplicado por 33 aproximadamente son 2 kilómetros de profundidade redondeando. Pero pola concentración de sílice sabemos que está a 3 kilómetros de fondo. Outra cousa que é interesante, deberíades de coñecer o expediente da concesión administrativa. É público, eso ten que ser público, porque a concesión administrativa que se lle dá a unha empresa é por un ente público, non é por un ente privado.
a nós puxéronos bastantes trabas no seu día, aí foi cando pudemos facer o cálculo de todos os caudais que hai e de todo o que non se paga, e despois tamén incluso a documentación que pode existir en Minas, en Pontevedra, na Consellería, na Delegación Territorial. Na Delegación Territorial en Pontevedra puxéronos todas as trabas habidas por haber. No entendéis esto, vosotros no sabéis, esto es una cosa muy ardua, muy técnica, y claro, comprenderéis que yo no voy a explicar ahora lo que es tectónica de placas. O asunto é que, claro, íbamos un abogado, un enxeñeiro, outro tal, e dixe, bueno, vostede vai traendo información e xa veremos o que pasa. E ao final creo que lle paramos absolutamente todos os proxectos a esa empresa, non pudemos avanzar máis, pero polo menos freamos todas. Unha delas era unha Burga a Lume de Deus, que eso ten unha arqueta de 3 metros cúbicos construído no ano 14 como mínimo, a primeira moeda do ano 14, que querían facer revestilo con resinas epoxi, non sabemos como actúan eso no corpo humano, están sacando os potitos que veñen feitos con resinas epoxi do mercado porque poden ser canceríxenos, etc., etc., pero nos tanto nos dá. Despois, eso, feito en época romana, metemos dentro unha banqueta de aceiro inoxidable, unha bomba de succión con elementos de apertura electromecánicos. Genial, xa temos tecnoloxía romana de última xeneración. Aparte de que se atreveron a incluso a deseñar os propios lavadoiros municipais, lavadoiros que foron ergueitos na época da República, na Segunda República, rematados nos anos 50, cando un alcalde da época franquista, curiosamente, lle puxo freo a estes señores de apelido composto. Que pretendían nos lavadoiros municipais? Pois tamén, se vai alguén a lavar a roupa, que lle dea un pulsador de metal, non sabemos se nos vai queimar ou non, e diseñámolo nós, inda que sexa un edificio público, porque somos xenerosos. E esa é a situación. A nós, ao final, consultamos toda a documentación de Pontevedra, omitiusenos outra, pedíanos personarmos porque éramos entidade preocupada ou interesada por estes asuntos, pero eu creo que isto a nivel incluso non solamente local, senón a nivel galego, deberíase constituir tarde ou cedo unha plataforma galega para a defensa dos dereitos e do patrimonio termal de todos os municipios con augas termais. Porque, primeiro, nós, se temos un local de hostelería e temos as nosas bebidas de augas minerais, de viños do país, etc., etc., temos que pagalo previamente e iso vai ser o noso negocio. En cambio, eles utilizan auga que é de todos para o seu lucro sen pagar absolutamente un céntimo. E cobrándonos a nós. E cobrándonos a nós. E a veces, eso, poñendo, bueno, antes viñades de balde, agora pagades un 50, mañán serás un 75, e despois pagaredes todo. Por que digo iso? Porque analizando nós as memorias balnearias desde o ano 30 e algo, 1830 e pico, tivo a primeira praza de director balneario, creo que foi no ano 27, a primeira que houve en Galicia, xa se viñan anotando non os primeiros directores balnearios a partir do ano 60, 1860 e pico, indicando que era recomendable que os veciños non reivindicasen certos dereitos que podían ter, entre outros o dereito de acceso ao río, a auga do río, ou o acceso a augas, por exemplo, como as do Castro, que despois hai fichas en patrimonio, Castro, posible edificación de época de Idade do Ferro, cando non saben que a persoa que fundou os baños do Castro era un tal José Vicente de Castro Vila Lavandeira no século XIX, pero bueno, igual era de Idade de Ferro este señor. E por aquí a miña intervención, non sei se vos axudei en algo, pero polo menos eu vexo que no Vic tedes esas 3 vías posibles. Bueno, creo que as tres intervencións foron moi ilustrativas. Desde logo, eu dou as gracias por estar aquí, especialmente a Héctor, que ven de Cuntis para acá, que non está aí ao lado, e a verdade é que bueno, para o sábado que ven volve a estar. Se me podo escaquear. Non te escaqueas porque creo que foi un acerto, verdad? Os tres, pero especialmente Héctor polo tema que nos ven do tema do Vic e do tema das augas, non? Cobra 2 veces. Sí, bueno, a verdade que non sei, non hai un tamiento por aí, non. Ben, decirvos nada máis que vamos a pasaros a palabra, pero antes de que se me esqueza,
o día 8 de xaneiro, o xoves, temos tamén unha charla deste tipo, esta vez con Daniel Outeiro, que nos vai a falar do cine na Toxa. Temos aquí unha película pasando constantemente, que é interesante ver, 20 minutos, pero Daniel vai a afondar no que é na historia desa película, especialmente a Eladio, que aínda que aquí pon toponimia, o de Eladio Outeiro sería máis ben costumes, ou así o fixen saber, debe andar por aí, así o fixen saber, as costumes que tiña a xente na Toxa desde o tempo inmemorial para cá, incluído as religiosas, que tamén as hubo. E despois a arquitectura, que vamos a traer, que vai a estar aquí David Carballa, que é veciño do Grove, que é arquitecto, que anda dando clases en Ponteceso, está en Ponteceso, e díxome, e logo farme vir de Ponteceso ao Grove, despois volver, porque xa empezan as clases. Sí, David, vente. E vai vir tamén, un crack. E logo o día 10, bueno, tendrlo todo nestas cuartillas que hai ali. O sea, queremos ver isto cheo, seguro que vai estar cheo as 2 veces. Foi interesantísimo, a min resultou interesantísimas as tres posicións. Vamos a pasar a xente a ver se ten algunha dúda con algunha delas, vale? Cando queirades, levantade a man, por favor. Hola, sí. Alá, fondo. Hai un Que me parece moi interesante a proposta. momento. Escoítase. É que me parece Non sei se non traemos isto. moi interesante a proposta esta de facer unha asociación de toda a xente que estamos moi interesados co tema termal a nivel asociacionismo a nivel galego. Como se podría facer iso? Eitor que é o da proposta. Sí, o da proposta. Aquí, eso, o micro aberto. A ver, a proposta xa foi falada en Guitiriz, cando en Guitiriz se quedaron co hotel balneario pechado e os veciños en cobrar durante 5 meses. Eu creo que isto sería o que se fala a veces do tecido asociativo, de ter redes de comunicación entre nós, saber que un problema local non é un problema local, é un problema global, un problema que nos estende a todos. A ver, nós no seu día tamén leváramos esta historia ao Parlamento Europeo e incluso faláramos ou entrevistáramos en Compostela con Pierre Furel do Partido Bretón, Nelly Maes dos Verdes, creo que era, Eva Vidania e outros parlamentarios ou persoas dentro do Parlamento Europeo estaban totalmente asustados e asustadas polo feito de que en toda Europa se pagaba ou se tributaba pola explotación dun recurso e que España, Galicia en particular, era a excepción das excepcións, non? Aparte, levándonos por unha legislación da propiedade que nos remite o Código Civil, do Código Civil a un proxecto de estatuto de augas minerais de 1872, ou seja, isto é obsoleto do obsoleto do obsoleto. Por non tocar, xa non nos escaldamos, xa non metemos as mans. Foi falado dunha vez tamén en Ourense, tamén polo asunto, eles recuperaron parte do control das augas a nivel municipal. O Concello de Teo recuperou as augas dos baños de Pontevea, non están en uso, pero polo menos a día de hoxe a propiedade municipal, antes era particular. Eu non sei a forma de intentar facer unha plataforma deste tipo, pero creo que o mellor, pois, sentándose xente con problemas comuns, intentando saber quen hai por aí que teñan algo semellante. A ver, en Lobios pasou. En Lobios estaba o hotel tamén basicamente xestionando todo. A día de hoxe hai unha poza que é exterior. Iso polo empecinamento, pola afouteza e ao mesmo tempo a cabezonería da veciñanza. E sen cortarse, porque sabemos que vai haber ameazas e vai haber... A ver, eu lembro no ano 93, creo que foi no 93, 94,
que a membros da plataforma mandarnos a Guardia Civil a casa. Evidentemente que che pareza benemérita, unha parella da benemérita, a mí non me chegou, pero un compañeiro que estaba na plataforma, unha señora maior que abre a porta e di, estamos recordando tempos pasados. Decían que, claro, os da plataforma éramos moi radicais, e que o pretendíamos era reventar a inauguración do monumento aos canteiros que se estaba facendo en Cuntis. E decía, carallo, se eu son o sobrinho do escultor, menudo mal sobrinho son, non? E ao final foi unha decisión política dende a alcaldía chamar ao gobernador civil para dicir pode haber isto e así disuadimos ou intentamos que a xente que achante, pero bueno, a vos puxeron vos barreiras e fixeron vos máis cousas. Eu non digo que... O importante tamén é que houbera unha sensibilidade tamén local, que o Concello fose consciente do problema que hai. Pero bueno... En Caldas de Reis a auga que está chegando quente. Sí, perdón. Más que nada está. Sí, está encendido. Debería estar. Eu, máis que nada, para que no vídeo se oiga. Bueno, si non, sillo máis para que a xente os cote. Pongo Hasta ahora. Sí. Bueno, decía que si sabes algo de Caldas de Reis, cómo están gestionando as augas A ver, por cercanía. por cercanía, pois é totalmente oposto a Cuntis. A ver, Cuntis é unha única empresa que aparte ten o control do balneario, ten 2 hoteles, vai abrir agora algunha cousa máis, o maior balneario de Galicia, distribúenos a electricidade, bueno, moitas cousas, é unha historia. Caldas de Reis son 2 empresas, unha delas a do hotel Acuña no seu momento levara o pai de Borbó ou algo así. Non son hostís para nada, son xente bastante normal, incluso baixo o meu punto de vista, un poquinho dende fora, o Dávila ou da Vila, boa xente, moi compenetrados coa veciñanza, creo que bastantes bons empresarios no trato cos empregados, non hai conflitos como pasa noutros lugares próximos ao meu onde comisións ou GT ou a CIGA están cada 2x3 dando caña. Respeto polo patrimonio construído. E respeto polo patrimonio construído. E aquí eu en Caldas vexolle un poquinho máis, no seu momento, máis ataque á administración local. Porque considero que, baixo o meu punto de vista, que non é que se ti tes augas, unha fonte pública en Caldas de Reis, na Rúa Real, con eses 2 leóns ou eses 2 bichos que che están botando auga, a min non me gustaría nada que esa auga desaparecese e que se encanase para facer unhas instalacións exteriores, para facer unhas pozas termais para o uso público. Entre outras razóns, por unha cuestión, porque hoxe público mañán é unha concesión e desaparece, ti xa perdiches o acceso á auga. Outra cousa é que se faga unha captación exprofeso para unhas pozas termais para ti xestionalo a nivel público ou unha concesión ou como ti consideres. Pero eu que se capte, eu aí vi moitísima máis intencionalidade dentro do Concello de Caldas, administración local, de botar man, furtar a auga e o acceso da auga da xente, que por exemplo no Concello de Cuntis. No Concello de Cuntis o que hai unha deixación de función absoluta. En Caldas é un intento de a ver, que me parece ben o proxecto, que intenten facer unhas pozas exteriores, pero non usurpando que é algo que xa estás facendo uso ti. Outra pregunta por saber, porque non viñen as outras charlas, realmente a agua que se está tomando na Toxa é do manantial? Porque é igual que en Cuntis. Sabemos que a auga que está recibindo a xente no balneario é do manantial. Sí. Teño que pasar. Sí. A ver, o que sí sabemos é que as sales e as augas minerais que había aí non sirven hoxe, non se usan hoxe para usos, digamos, industriais, para todo o que ten que ver con, chámaño como queiras, perfumería... Non, pero eso xa sabemos que a fábrica non está aquí e non se usa. Non, pero non é só que non este aquí, porque cando se levábanse de aquí algúns materiais, pero eso deixou de facerse. Por tanto, o que hoxe se está utilizando en eses produtos é absolutamente artificial, é química. Non, sei, pero quero decir eso porque é moi importante para entender o outro.
O que están metendo hoxe neses produtos é algo absolutamente artificial, química, colorantes, aromatizantes, conservantes, etcétera, etcétera, etcétera. Pero sales minerais, augas minerais, ninguna. Entón, o que se está utilizando para as augas, o que ten que ver co balneario, hai de todo, hai de todo. Hai cousas que son absolutamente artificiais, hai captacións que se fan no mar, e todo eso é unha trapallada, un tramallo que foron facendo ao longo dos anos, cada un dos que quixo instalar ali un hotel ou unha instalación balnearia fixo o que lle pareceu e con absoluta deixación de o Concello de Grove, que sería o que teria que tomar cartas ese asunto. Pero é como se a Toxa non fose parte... É como se a Toxa non fose parte do Grove. O Grove é como se baixara as mans, renunciara definitivamente a Toxa. E eu creo que o proceso de futuro, e animo o BNG que siga por esa liña, é recuperar a Toxa para dominio do Concello do Grove, dos veciños e as veciñas do Grove. E pódese facer, e non é soñar. A illa de ensoño, famosa, ten que ser ao revés. Temos que reconquistar de verdad o que é a illa, mercando a piscina, mercando a instalación do Palacio de Exposicións e Congresos que hai ali, mercando, adquirindo. E ao mellor temos que volver a pagar polo que era noso xa, como pagamos co Colexio das Monxas. Un terreo que lle cedemos ás monxas para facer un colexio e volvemos a pagar outra vez cando as monxas deciden vendelo. Escándalo. Pero somos así. Nos Grove somos así, como xa sabemos todos. Vou engadir unha cousa. A ver, vamos a ver. Eu non sei se o que se está usando para uso balneario é a auga, non creo que sexa toda a auga, porque primeiro que a capacidade balnearia que ten a Toxa non dá. No caso de Cuntis é outra cousa, por exemplo, nós o que temos é a temperatura é moi alta, é máis económico botarlle a auga da villa, auga fría, que mediante un intercambiador de calor ou algo así baixarlle a temperatura. A parte que é recomendable subir a temperatura da auga a 80 grados para que o tema da legionela e outras bacterias se elimine, non ten por que ferver, pero chegar polo menos eso, ou senón por ultravioleta. A parte que hai cousas que se están perdendo, que, por exemplo, a auga daqui ten algo de temperatura, sale medianamente morna. O asunto sería, a veces incluso, a auga que se está utilizando, como sale cunha temperatura, eu xa digo, por exemplo, do propio balneario, que o mellor 30 grados ou 35 grados, recircular ou reciclar iso mediante kilovatios, sacar kilovatios, por exemplo, para o alumeado público. Nós se colléramos toda a auga do noso balneario e sacáramos kilovatio da temperatura que hai entre a temperatura exterior e a que se está metendo para uso balneario, pois sacaríamos, por exemplo, para todo o alumeado público. E aparte todo o que ten que ver con xeotermia, porque aí en xeotermia, pois, a ver, houbo os de, creo que era Nos Enerxía, que intentaron facer un estudio tamén na nosa zona e comentaban que ten Galicia máis enerxía xeotérmica que todo Islandia sendo volcánico. Imaginadevos ter calefacción gratuita. Perdón, Ourense, hai algún edificio que ten calefacción gratuita. O xeotermia. Estamos falando de Ourense. O Grove non, tampouco. Que é unha vila termal. Sí. Claro. Sí. É discriminatorio. Bueno, discriminatoria que nós non poidamos utilizar enerxía xeotérmica porque igual lle dañamos o acuífero. Por lo tanto, temos que facer cada particular un estudio xeotérmico. Sempre, sí. Bueno, non sei, creo que xa, se non hai ninguna outra pregunta, quedamos emplazados po xoves 8 e todos os días aquí para visitar a exposición, vale? Que, por certo, estamos tendo moi bo resultado con eso. Moitas gracias a todos por vir. Moitas gracias a todos por vir. Bueno, eu preparando un día, bueno,